Os nenos e nenas de Vilagarcía celebraron este luns o Día das Letras Galegas para homenaxear a Florencio Delgado Gurriarán. Nun acto celebrado no auditorio, os escolares dos centros O Piñeiriño, San Francisco, A Lomba e Ies Castrolobre realizaron diferentes actuacións como recitar poetas do escritor homenaxeado ou cantar cancións tradicionais galegas. O Concello propúxonos participar nun homenaxe a Florencio Delgado, que é homenaxeado este ano nas letras galegas, e nada, pois cun baile, como os pequeniños non recitan aínda moi ben, entón decidimos facer un baile e un poema moi pequeniño. Os maiores si xa colleron os poemas que máis lle gustaban dele e decidiron preparalos e recitalos aquí no auditorio. Os nenos e nenas de diferentes idades estiveron durante as últimas semanas preparando as súas actuacións. Bueno, cos pequenos sempre son moi participativos, e lles encanta bailar e recitar, e os maiores tamén, cando é algo así de ir fora do centro e tal, e aparte o Concello agasallounos cunha viaxe a Santiago, entón, pois así é gratuita e vamos todos os que participamos, claro. Dende os centros destacan a importancia de realizar estas actividades para fomentar o idioma galego entre os nenos e nenas. Pois a verdade é que é moi importante, sobre todo para preservar a cultura galega, o idioma que está se perdendo cada vez, como sabemos, máis, non? Entón, así desta forma, pois intentamos que os nenos memoricen en galego e eu intento falar máis na casa tamén cos papás e as mamás, e eles nos axuden tamén a que se fale máis na escola, porque teñen un papel moi importante as familias tamén na conservación do idioma, vamos. Un idioma que cada vez se fala menos entre os máis pequenos. A verdade é que é complicado, os nenos falan moi pouco galego. Teño galego falantes, teño un de 15. E, eso pasa no resto das aulas. Un de 15, de 20, un ou dous. Entonces temos que, desde a cola, e como sempre digo tamén desde as familias, pois intentar falar en galego para así conservalo, vamos. As mestras sinalan que a influencia de internet cada vez máis presente na vida dos nenos e nenas fai máis complicado que falen en galego, xa que todos os contidos que reciben son en castelán. De aí que actividades como esta lles axude a falar a súa lingua a través da cultura con poemas e cancións.